Peter Hillman chegou á casa do seu tío, a onde non ía dende pequeno. Abriu a porta a señora Spinelli e entraron no caserón, onde se agardaba o seu tío Basilius Hoffman. A primeira noite descubriu un ser pequeno no seu cuarto que resultou que estaba relacionado cun segredo que ocultaba o seu tío. Viaxaba no Argestes a lugares máxicos como a cidade dos Tellados, onde o gato Jim Jim guiou nos ata a raíña dos felinos, Rezca. Pero tiñan outro problema. Se sospeitaba que Duncan, ladrón do bastón, estaba vivo. Así que indagaron na cidade mítica de Avalon sobre estes sucesos. Pero, quenes son exactamente?